Benvidos a un novo vídeo tutorial sobre Writer, o procesador de textos da suite ofimática de LibreOffice. Neste vídeo tutorial veremos como cambiar a nosa plantilla que ven por defecto no Writer, que é unha plantilla en blanco, onde non temos nada escrito no documento, por unha plantilla personalizada. En este caso, utilizaremos unha plantilla que xa vai a levar un logo, o logo da Consellería de Sanidade, a marca Galicia, e no pé de páxina pois xa teremos o nome do ficheiro, así como o indicador de en que páxina estamos, o número de páxina e o número total de páxinas. Ben, unha vez que teñamos este documento xa configurado con estes elementos, o que debemos facer é ir ao menú ficheiro, a plantillas ou modelos, e guardar este documento como modelo. Vale? Podemos seleccionar a categoría onde queremos guardar este novo modelo que vamos a incorporar e o nome, neste caso chamaremos modelo Sergas. Ben, damos a guardar e a partir deste momento xa teríamos ese modelo, esa plantilla para poder utilizar nos nosos documentos. Aquí vemos xa que xa aparece modelo Sergas. Vexamos que agora, se eu abro un novo documento, vale? un documento en blanco, un documento novo, valeiro, de momento sigue cargando a plantilla predeterminada, a plantilla que ven por defecto, que é unha páxina en blanco. Pero, se eu agora vou a xestionar modelos e quero que cada vez que abra o Writer por defecto me cargue a plantilla de modelo Sergas, o único que teño que facer é botón dereito sobre esta plantilla e establecer como predeterminado. Observamos que agora esta plantilla presenta unha estrela azul, o que é un indicador de que esta é a plantilla que vai ser utilizada como predeterminada. Ben, vexamos que sucede. Cancelamos, pechamos a páxina en blanco e agora, se abro un novo documento, por defecto xa se abre con esta plantilla, con este modelo. Ben, se quixera restaurar outra vez a páxina en blanco como modelo, é dicir, volver á situación inicial, pois debería ir outra vez a ficheiro, modelos, xestionar os modelos, xestionar as plantillas, marcaríamos co botón dereito en calquera delas, vale? Non ten por que ser a que temos ahora predeterminadas, son calquera delas, e poderíamos, vale, establecer outra como predeterminada, pero se o que queremos é restaurar a páxina en blanco, entonces sí, sobre a que ten a estreliña, e clicamos en restaurar ao predeterminado. Quitarase a estreliña desta plantilla de modelo Sergas. Ben, cancelamos e agora se abrimos un novo documento de Writer xa volvemos a ter a páxina en blanco. Moi ben, pois hasta aquí este pequeno vídeo tutorial de como establecer unha plantilla, un modelo como predeterminado. Moitas grazas e hasta o seguinte.